A evolución desfavorable de novos positivos COVID e a alta incidencia acumulada que están a ter todos os concellos do Salnés leva a Consellería de Sanidade a aplicar restricións en todos os municipios. Este cambio afecta principalmente a Vilagarcía e Cambados, que pasan ao nivel medio alto de restriccións sanitarias. As medidas non inclúen peches perimetrais, pero si reducións de ocupación na hostalería. En concreto, agora mesmo na hostelería estaban cunha ocupación máxima no exterior do 75% e vamos a pasar ao 50%, e dentro dos locais estaba ao 50% e pasaremos ao 30%. Esperemos que estas medidas que se van a adoptar sexan pois o mínimo durante o mínimo tempo posible, que saíamos desta situación. Para frear o aumento dos casos, o Sergas realizará cribados en diferentes vilas para detectar asintomáticos. Un deles terá lugar en Cambados o domingo 25 entre a poboación de 20 e 29 anos. Todas estas persoas que teñan que realizar este cribado van a recibir nos seus números de contacto que teñen asignado a súa tarxeta sanitaria unha mensaxe SMS nas que se lle vai a indicar a hora e o lugar onde teñen que ir a facer este cribado. Outro cribado farase en Meis a comezos da semana que ven para unha poboación máis ampla. É que o próximo luns e o próximo martes, en horario de mañán e de tarde, se vai a facer un cribado no noso concello entre persoas de 20 a 64 anos de idade. Se van a cribar alrededor de unhas 2.200 persoas, aproximadamente, que van a ser citadas, como sempre, por un SMS. As dúas alcaldesas piden ás súas veciñanzas que acudan ao cribado para axudar a sair desta situación canto antes. Pero que a xente acuda, por favor, porque é importante saber con número que contamos de casos no noso concello para poder reducir e atallar canto antes esta situación de pandemia. Esperemos que acuda a maior parte da xente que sea citada, porque é moi importante levar a cabo estes cribados para detectar positivos asintomáticos. Ao nivel medio alto de restriccións sanitarias tamén accede o Concello de Catoira con 9 casos activos. Vilagarcía sube en 7 e sitúase nos 52. Cambados mantén os 22 casos activos, ao igual que Meis, que continúa con 8.